Ben, luar en setembro. Observade a lúa no ceo. Parece unha tortilla. Brilla como nunca. Que bonita, non é? Pois, esa luz é unha luz moi natural. A luz da lúa. Claro que reflite por a noite a luz do sol nela. Ben. Pero a luz natural é non como a dos faróis. Comprendedes? Por iso. Sería máis fermoso sen a contaminación lumínica da electricidade, pero ben. Vamos a chegar un pouco máis á lúa. Que bonita. Ben. Claro que non vai vir o home lobo, nin o conde Drácula, nin ningún mono ozaro de xigantesco de Dragon Ball, non vos preocupedes. Pero a lúa está fermosa, moi fermosa. Brillante, que moitas veces na vida podíamos gozar dunha lúa así. E se alguna vez os namorados poden camiñar baixo a luz da lúa, que o fagan. Será maravilloso. E con isto concluímos xa. Grazas a miñas amigos por teres visto unha vez máis un dos meus vídeos. Dica outra. É da miña creación, sí.